A UGT de Ribeira volve a protestar pola discriminación da muller nos barcos de pesca. Asegura que actualmente os buques seguen sen estar acondicionados para levar mulleres a bordo. Sen embargo, non pasou mesmo na mariña mercante. A muller, por suerte, entrou no sector marítimo, o que pasa que en pesca seguimos tendo o problema de sempre. Que a todo mundo, os organismos competentes, se enche a boca en falar da igualdade da muller e todo eso, pero depois resulta que vas visitar un barco de pesca e ese barco non está preparado para levar mulleres a bordo. Sin embargo, en Marina Mercante, por exemplo, son baños individuales. O sea, tens que ter un espacio adecuado para a tripulación femenina que te leves a bordo. Entón, no barco de pesca non a temos. Se demos charlas en cantidad de sitios, se pedimos exigencias a todos os organismos que proceden, de momento os barcos siguen sin adaptarse a... Porque, de feito, temos patronas de pesca. Hai mulleres tituladas en patronas de pesca, sin embargo, non. Sabes? O sea, casi, casi imposible como ya poda embarcar por eso, porque non vai a ter a intimidade que necesita. Entón, aquí a demanda de mulleres é moito menor que a demanda de homens no noso sector. Vamos, que é unha pena porque a muller ten o mesmo dereito que calquera outro aluno a participar e a traballar nese sector. Os resultados podense ver nos cursos que organiza o sindicato. Hoxe mesmo deu comezo un curso para obter un diploma de buques de pasaxe, o que antigamente se coñecía como buque ro-ro. Son 14 os alumnos os que están a asistir, todos eles homes. Pero temos que prepararnos un pouco para as críticas que nos poda dar a xente que non está habituada. Este obradoiro foi solicitado á Asociación de Transportes e está pensado para as persoas que pertenzan a este sector, tanto marítimo como terrestre. Se os resultados son positivos, na proba final poderán obter un diploma homologado por Capitanía. Sí, fais un examen, se os operen con éxito, se lle dá un diploma, con ese diploma van á Capitanía, en Capitanía solicitan a homologación do mismo. Entón, Marina Mercante lle homologa ese título, válido para embarcar en calquer parte do mundo en ese tipo de barco. Outros dos cursos que darán comezo nas vindeiras semanas é o de formación básica de seguridade.